Saludos, bienvenidos. La Xunta de Galicia adquirirá los terrenos del Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa por 242.000 euros. Esta mañana las dos partes firmaban el acuerdo. El quinto Paseo da Saúde de Barbadás suma 3 nuevas asociaciones participantes y supera la veintena de entidades involucradas. Y llega una nueva edición de la Carrera Solidaria de la Guardia Civil, que este año destinará los fondos recaudados a Alcero Ourense. Comienza aquí nuestro informativo. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude e o representante da Comunidade de Montes Veciñais e Mancomún de Cristimil e A Torre asinaron esta mañá o acordo para a adquisición dos terreos do Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa. A Xunta de Galicia adquirirá unha superficie de 15 hectáreas no ámbito do Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa por un importe de 242.000 euros. Así o anunciaba hoxe o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, tras asinar o acordo co representante da Comunidade de Montes Veciñais e Mancomún de Cristimil e A Torre, Modesto Rodríguez, propietarios dos terreos. Por fin, coincido contigo, hoxe se fai historia, non? E se fai historia e se fai xusticia. Eu creo que chegamos a un acordo moi bo para as dúas partes, cando suelen decirse, eu que son terra de tratantes, suele decirse que cando o trato só é bo para unha parte non é bo trato, non? O trato é cando é bo para as dúas partes, e isto non é só que sexa bo para a Comunidade de Montes, non é só que sexa bo para a Xunta de Galicia, senón que é bo para Galicia, non? Porque apuntas ti, aquí estamos ante un espacio que ten un valor patrimonial incalculable, temos uns dos xacementos arqueolóxicos máis destacados non só de Galicia, sino posiblemente de toda España. Temos unhas instalacións maravillosas, non? Tal e como explicou o representante do Goberno galego, o Parque Arqueolóxico conta cunha superficie total de 20 hectáreas, das cales 15 pertencen a esta comunidade de montes. Non tiña sentido que este castro este así parado. Entonces, agradezolle a Modesto, a todos os veciños de Cristimil e A Torre, a súa vontade de chegar a un acordo, a súa vontade tamén de xenerar paciencia, porque a veces a administración pública non temos a axilidade que a veces os veciños requiren, pero eu comprometíme con vos hai tempo de que tiñamos que chegar a un acordo, petaríamos en todas as portas, fun a Santiago 3 ou 4 veces, a miña parte aquí foi máis mediadora, sempre me puxen de lado dos veciños, dixen ao anterior conselleiro, a Xunta poderá dicir o que queira, se os meus veciños dixen arre, eu vou con eles. Teño clarísimo que para min o primeiro son os veciños e hoxe faise xusticia, e hoxe o principal motor que ten este concello, pois esperemos que bote a andar. O castro de San Cibrao de Las, situado a uns 20 km de Ourense, nos termos municipais de San Amaro e Punxín, conta xa co máximo réxime de protección como ben representativo do patrimonio arqueolóxico de Galicia, o terse iniciado en maio deste mesmo ano o expediente de incoación para declarar o conxunto como ben de interese cultural. O programa Retorna Cualifica Emprego promoveu a contratación dunhas 320 persoas de máis de 20 países en sectores como agrogandeiro ou a hostelería. Inspirándose en las vidas de los que tuvieron que marchar. O programa Retorna Cualifica Emprego, enmarcado na estrategia Galicia Retorna, permitiu a contratación dunhas 320 persoas de máis de 20 países que están traballando xa en sectores como o agrogandeiro e tamén noutros como a hostalaría, a industria, a construción, o comercio ou os servizos. Esta iniciativa busca fomentar o retorno da comunidade galega no exterior, ofrecéndolle unha acollida integral, tanto a nivel laboral como persoal e familiar, e ao mesmo tempo cubrir as vacantes existentes. En concreto, facilítase o regreso de galegos e galegas menores de 55 anos mediante postos de traballo estables para que as contratacións sexan posibles. Cásanse estes perfis laborais coas necesidades que trasladan as empresas adheridas ao programa, seguindo o modelo de captación de talento ordenado, planificado e integral co que traballa o goberno autonómico. Deste xeito, lógrase obter resultados axustados á realidade tanto de cada territorio como das empresas que demandan man de obra.
Na presente edición, o programa incorpora novidades como as axudas para facilitar ás persoas que regresan a Galicia o acceso ao alugueiro dunha vivenda. A maiores estáse a preparar unha orde específica para rehabilitar inmobles co gallo de poñelos logo a disposición tamén a través do alugueiro das galegas e galegos retornados que volven con contrato de traballo. O programa Retorna Cualifica Emprego é unha das accións do Plan de Atracción de Talento que desenvolve a Xunta, co foco na comunidade galega do exterior e tamén con medidas para traballadores de terceiros países. Este ano, o Aveiro do Retorna Cualifica Emprego, o Executivo Autonómico desenvolveu accións como as feiras de emprego na Argentina e no Uruguai, celebradas en marzo e ás que asistiron 3.500 persoas, contando a participación de 5 clústeres dunha veintena de empresas de sectores estratégicos. A Deputación, a través do INORDE, pon en marcha a Mesa Local do Comercio de Ourense. A Deputación, a través do INORDE, pon en marcha a Mesa Local do Comercio de Ourense, unha iniciativa que asume as funcións que lle corresponden á administración local de aqueles concellos da provincia que non teñan un mínimo de 20 comercios minoristas ou non conten con asociacións de comerciantes. As funcións destas mesas locais son informar das campañas de promoción do comercio que se financien con fondos públicos, así como actuar como órgano consultivo do Concello en aquelas cuestións relacionadas co comercio minorista do municipio, entre outras. Desde o ano 2022, a institución provincial conta cunha convocatoria de axudas a asociacións de comerciantes da provincia para colaborar nas accións de dinamización e promoción do comercio local. Desde ese ano foron beneficiadas destas axudas as asociacións de comerciantes das comarcas de Valdeorras, Maceda, Xinzo, Ourense, o Carballiño e o Ribeiro, promovendo o asociacionismo provincial e o comercio local de Ourense. La Oficina de Turismo do Carballiño tuvo más de 1.300 visitantes en verano, superando así el récord de 1.000 consultas registradas el año pasado. El Concello do Carballiño cerró las puertas de la Oficina de Turismo tras un verano con récord de visitantes. Más de 1.300 personas pasaron por las instalaciones municipales ubicadas en el centro del pueblo durante los meses de julio y agosto, lo que demuestra el atractivo del patrimonio cultural, natural y gastronómico del municipio. La mayoría de los turistas llegaron de diferentes partes de España, especialmente de Galicia, Madrid, Andalucía y Cataluña. En cuanto al turismo internacional, México, Portugal y Francia fueron los principales países, seguidos de Alemania y Argentina. En cuanto al perfil de los visitantes, las personas mayores de 50 años representaron casi la mitad del público, un 48% del total, lo que refleja la creciente relevancia del turismo senior, seguido del grupo de edad entre 30 y 50 años. El grueso de los visitantes lo constituyeron grupos familiares. Por su parte, el Museo Muiño do Anxo, ubicado en el Parque Etnográfico del Río Arenteiro, también tuvo una gran afluencia de visitantes durante los meses de verano. Unas 800 personas recorrieron las instalaciones para conocer los secretos de la vida de los molineros. La mayoría de los turistas, una vez más, procedían de otras partes de Galicia y de Madrid. O Foro Local de Turismo de Galicia vai abordar o modelo de xestión de turismo local sustentável, eficiente e consciente, coincidindo coa conmemoración, o 27 de setembro, do Día Mundial do Turismo. A semana que ven, a Federación Galega de Municipios e Provincias vai celebrar o Foro Local de Turismo de Galicia en Compostela, algo que terá especial seguimento desde Ourense, xa que este foro ten por obxectivo analizar a profunda transformación turística na que está inmersa a Unión Europea, que a través dos fondos Next Generation buscan minimizar os impactos negativos no medio ambiente e nos eidos locais e garantir beneficios a longo prazo. Entre os participantes nesta cita estará o INORDE.
En Galicia, o turismo representa en torno ao 11% do Produto Interior Bruto e supón a actividade principal en moitos concellos. Ademais, no período 2022-2026, máis de 35 entidades locais galegas están a xestionar ou beneficiarse de plans de sustentabilidade turística en destino para abordar os retos e desafíos dos concellos galegos cara a un modelo de xestión lúdica, sostible, eficiente e consciente. En total, en Galicia estánse a xestionar neste momento en torno a 100 millóns de euros dos fondos Next Generation por entidades locais destinados á transformación do modelo de xestión turística, apostando pola sustentabilidade, a eficiencia enerxética, a digitalización e a mellora da gobernanza. A FEGAM quere poñer en valor esta movilización de recursos no eido local desde este Foro Local de Turismo de Galicia, que está especialmente dirixido a persoas responsables políticas e técnicas de turismo e fondos europeos de concellos e deputacións e a xerentes e técnicos de empresas e asociacións sectoriais relacionadas coa actividade turística. Esta mañá visitamos o 5º Paseo da Saúde de Barbadás, que suma 3 novas asociacións participantes e supera xa a vintena de entidades involucradas. O Concello de Barbadás impulsa o 5º Paseo da Saúde, unha cita onde se congregaron asociacións de pacientes, agrupacións e entidades sociais que dan conta do seu traballo diario na provincia. Nesta 5ª edición sumáronse 3 participantes máis: Cruz Vermella, Alcohólicos Anónimos e Solidaridade Interxeracional, o que eleva a máis dunha vintena o número de entidades participantes. A cita dá visibilidade ao traballo de cada día de todas estas entidades. A xornada incluía ademais unha ampla variedade de actividades. A Avenida de Celanova servía de novo de escenario para unha iniciativa xa consolidada e que permitiu á veciñanza de Barbadás poder aproveitar ese 5º paseo para doar sangue, xa que a actividade contou coa presenza dunha unidade móvil da Axencia Galega de Doazón de órganos e sangue. Pola tarde, as entidades participantes e o público poideron degustar unha merenda saudable. Acompáñennos agora a un paseo de cine. Chega Making Movies, unha viaxe detrás das cámaras. Máis de 100 lotes de materiais e pezas orixinais empregadas en filmes tan icónicos como a triloxía de Star Wars e Indiana Jones ou a película Alien, el octavo pasajero. Making Movies trae a Ourense desde debuxos conceptuais, atrezo ou guións, ata bestiario, claquetas ou armas que formaron parte destas películas recoñecidas por todos. Deste xeito, danse a coñecer as diferentes disciplinas que forman parte do proceso creativo da sétima arte. A mostra poderá visitarse ata o 2 de novembro e contará con visitas guiadas. A Praza da República convertíase onte a última hora na Praza de Gaza. Desde finais de xuño podíase ver na entrada da Biblioteca Pública Nós a exposición do proxecto Heart of Gaza, Memorias dun neno palestino, arte infantil no xenocidio. Amosan medio cento de debuxos feitos por nenas e nenos palestinos de entre 5 e 17 anos de idade, nos que falan dos soños, lembranzas, medos e sobre todo do horror que están vivindo. Para poñer o broche á exposición, que agora vai viaxar por outras cidades galegas, organizouse un evento solidario e reivindicativo no que a Praza da República converteuse durante unhas horas na Praza de Gaza.
Polo escenario pasaron músicos do tradicional ou urbano, pero tamén magos, poetas, e recadáronse fondos con iniciativas solidarias, como o gazpacho de sandía preparado polos alumnos e alumnas do CIF de Vilamarín. A actriz Uxía Morán impartió un obradoiro onde as crianzas poideron elaborar, pintar e voar papaventos de cores simbolizando a esperanza. E repasamos agora os concertos do Xacobeo. Quevedo presentará o seu novo espectáculo en formato 360 graus o 27 de setembro na Coruña. Este concerto conta co apoio da Xunta de Galicia a través da Axencia Turismo de Galicia no marco do ciclo Concertos do Xacobeo. Así, o Coliseum acollerá un evento que se perfila como unha das grandes citas musicais do ano en Galicia. O Buenas Noches Tour do artista comenzou o pasado febreiro en Madrid, onde o canario esgotou as entradas do Movistar Arena 3 días seguidos. Neste show único, cunha produción de primeiro nivel, Quevedo consolida a súa madurez persoal e artística. O Ourfest regresa o sábado 27 de setembro a Espourense cunha cuarta edición que confirma a cidade das Burgas como punto de encontro imprescindible para a música independente alternativa. En apenas 3 edicións, o festival conseguiu atraer o público de toda Galicia, distintas zonas da península e o norte de Portugal, xerando impacto cultural e social e ofrece experiencias irrepetibles ou achegar artistas que, en moitos casos, visitan Galicia por vez primeira. Neste 2025, Crader, Andorfmeister, Happy Mondays, Mercury Rev, León Benavente, Viva Belgrado e Dream Nails asinan o cartel dunha cita que confirma Ourense como destino musical imprescindible. Vamos con los deportes. Llega la segunda carrera solidaria de la Guardia Civil que este año destinará los fondos recaudados a la Asociación Alcer. El domingo 5 de octubre se celebra la segunda carrera solidaria de la patrona de la Guardia Civil. Contará con un trazado absoluto a las 11 de la mañana de 6.350 metros, recorriendo las principales calles de la ciudad. Los corredores de entre 7 y 12 años disfrutarán de un recorrido de 700 metros, con salida a las 12:30, y nuestros pitufos, entre 0 y 6 años, saldrán a las 12:45 en un trazado de 100 metros. Todas las salidas y llegadas se realizarán en la Plaza Mayor de Ourense, donde contaremos con servicio de guardería, masajes, pinchos, bebidas, así como otras sorpresas, incluyendo multitud de sorteos. Al igual que el año pasado, será una jornada festiva de convivencia, deporte, solidaridad, amenizado con buena música desde primera hora de la mañana. Las inscripciones pueden hacerse hasta el próximo 30 de septiembre en la web sportmaniacs.com o en la tienda Ronmaniac. Tienen un coste de 12 euros para la carrera absoluta y es gratuita para los más pequeños. Los fondos recaudados se destinarán este año a Alcer Ourense. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos el lunes con más noticias ourense.